unha situación que é xeralizada, vamos, que é o que está a acontecer. que é o que está a acontecer na realidade, é iso. Sí, pero tamén hai escolas infantís que funcionan en galego, é dicir, que están transmitindo de 3 a 6 anos, tamén de 0 a 3, pero 3 a 6 que están funcionando en galego, non? É dicir, por eso digo que Galicia é moi grande, non? Hola, boas. Eu quería falar do teu cuarto piar, que falabas de potenciar a participación das familias. Pois isto parece seguir a liña deste goberno, non? De leválo todo a ese terreo da pseudo-amabilidade. Me preocupa bastante porque é como se quixera deslevar a problemática ao ámbito da interpretación de enquisas, non? Que é totalmente manipulables. Entonces quería que me profundizases nesa participación activa das familias. Me preocupa bastante eso. Pero como che vai preocupar que as familias, que é un dos piares da comunidade educativa, teña voz, teña unha participación en enquisas, ou sexa a través dos consellos escolares, ou sexan de participacións de consultas directas? Cal é o problema para que esa parte clave, fundamental das transmisións educativas teña un papel importante, un papel fundamental nesa organización lingüística? Pero explica como. Porque a través desas enquisas, unhas enquisas manipulables, non me parece o xeito. Enquisas manipulables, evidentemente, se as familias ou a calquera... E interpretables. A calquera, non, claro. Pero digo que calquera documento de enquisa que se faga, calquera consulta que se faga, ten que ser fiable e non manipulable, non? Eu non sei se te estás referindo á consulta que fixo a Consellería o ano pasado, a consulta ás familias. Home, manipulable, foi unha consulta, foi unha promesa electoral, cumpriuse esa promesa, era a primeira vez que se facía, manipulable, bueno, en fin, participou quen quiso, quen non quiso non participou. Por eso, entonces, que recolle? Que sentido de poboación recolle? Tan manipulable ou tan interpretable como cando nunhas eleccións hai un 70% de participación e un 30% de persoas que deciden non participar. É dicir, que aquí houve información, pero un problema suficientemente serio como para leválo a ese terreo, penso eu, non? A ver, eu entendo perfectamente que ti consideres que as familias non hai que consultarlles nada. Eu creo que sí. O goberno considera que sí. Entón, se ti consideras que as familias non pintan nada... Eu o que considero é que ese tipo de consultas non son nada... Perfecto, de acordo, pois... E de seguir ese camiño, entón. As familias van ter unha participación importante na vida dos centros. Pero de que xeito? Xa se verá neste proxecto, non xo vou dicir agora, senón xa non tería moita gracia, non? Quédanos tempo para unha derradeira pregunta. Había aquí unha palabra pedida. Bueno, eu teño varias, pero como o tempo preme, vou limitarme a dúas. Unha delas estaba moi ligada a que acaba de facer o meu compañeiro. Eu estou totalmente de acordo coa participación dos pais nos centros e con que se lle pregunte, pero a lo mellor non entendo tanto que as súas opinións sexan vinculantes e, en cambio, non se lle pregunta aos profesionais. Ti antes decías que había que ser realistas e pragmáticos, pero os profesores dos centros educativos non teñen ni voz nin voto en como se vai a facer eso. Teño claros exemplos de cando se fixo esa enquisa da que falaba aquí o compañeiro, aos directores se lles prohibiu falar a favor ou en contra, tanto así que había padres dubidosos porque non sabían, digamos, dende unha perspectiva pedagóxica que posición tomar. Cando foron a preguntarlle aos profesores, lle dixeron que dende a Consellería había normativa de non dar información, de que non se podían distribuir trípticos que algúns institucións ou algúns grupos posicionados a favor do galego estaban distribuindo nos centros e que eso estaba prohibido. E máis, as familias que contestaron a esa enquisa tomouse nota. Se sabe que familias contestaron e que familias non, porque os centros educativos tenían que selar as enquisas. Entón, non me pode dicir vostede que non hai que non están, de certo modo, presionados. A segunda cousa que quería dicir que vostede antes falaba de que sí que se estaban vistindo en dinamización, cando os compañeiros lle preguntaron
arredor de que dice cousas concretas, eu lle vou falar dunha cousa concreta e a ver se me pode explicar por que se negou a subvención. Hai un congreso que se vai a celebrar en abril en Santiago de Compostela, en no que colaboran as 3 universidades de Galicia, que chamase Congreso Galego de Investigación en Ciencias da Educación, que o que está promovendo é o galego na investigación, o galego nas ciencias da educación, máis concretamente, se pediu subvención á súa Secretaría Xeral, tanto a través de un medio económico como pode ser a través de material, e se nos denegou. Entón, por favor, explique, a mellor é un caso concreto, me pode explicar por que se denegou. No tocante a primeira parte da túa intervención, é absolutamente falso todo o que acabas de dicir. Teño que negalo, absolutamente falso. Non houve coaccións, o que houve foi unha recomendación de impedir que persoas alleas aos centros entrasen nos centros e se dedicasen a facer campaña nunha dirección ou noutra do que se formulaba nesa consulta ás familias. Por lo tanto, todo o demais, dito isto, xa o resto xa non entro porque é absolutamente falso todo. Con respecto ao congreso que mencionas, home, a ver, nós na Secretaría Xeral temos un abano de actividades enormemente amplo que facemos directamente ou que axudamos a facer mediante unha colaboración do tipo que sexa. Nós, desde logo, as actividades de congresos non é unha actividade que subvencionemos habitualmente. Por qué? Pois porque non nos dá o diñeiro para todo e os recursos son limitados e, polo tanto, eu se vos ensino a cantidad de peticións que hai de axudas para publicacións, eventos, certames, premios, etc., evidentemente, do outro lado, poñemos o diñeiro do que dispoñemos e é absolutamente imposible atender todo. Entón, entendo que nese caso estamos ante esa realidade. Ben, pois, o tempo non nos permite continuar esta interesante quenda de intervencións e agradecer realmente a presenza de Anxo Lorenzo, que fixera o esforzo e aceptase o noso convite a estar hoxe aquí, e agradecervos tamén a vos por este interesante debate que tivemos. Continuamos agora ás 11 co debate entre as 3 forzas políticas. Moitas grazas. Bueno, e moitas grazas por todo, por certo, para xa vos rematar, polas intervencións, polos comentarios, evidentemente, esteamos ou non esteamos de acordo nas cousas que se formulan.